Todas e a todos, un ano máis estamos no debate sobre o teito de gasto e se antes de comezar coñecemos o resultado. A sumisión entusiasta do Partido Popular de Galiza ao Goberno de Estado e ao oligopolio financiero sustentada na maioría mecánica que aínda ten nesta Cámara que fará posible que aprobar o corsé que outros acordaron impoñernos. Un ano máis de recortes e anemia orzamentaria para todo agás para o servizo da débeda. Un ano máis de empobrecemento para o noso país e sufrimento para a maioría social. Desemprego, privatización dos servizos públicos, precariedade laboral extrema, emigración, despoboamento, aumento das desigualdades, violencia de xénero. Un ano máis que eu conto con esperanza como un ano menos e que agardo que desta sexa o último. Se somos quen de actuar con xenerosidade, se sabemos cooperar e contribuir a unha unidade de acción que poña por diante os intereses da xente aos partidarios ou de grupo, é posible derrotar o bipartidismo que, por certo, veñen de escenificar nesta romántica lúa de mel onde se repartiron o Consello de Contas e o Consello da Radiotelevisión Galega, mentre se excluen dos mesmos o resto dos grupos parlamentares. Alguén poderá pensar que o que estou dicindo ten pouco que ver co teito de gasto, que o pertinente é falar do entorno económico. Eu lle agradecería ao presidente e ao conselleiro que se falara máis baixiño. Gracias. Silencio, por favor. Continúe, señora Martínez. Ben. O pertinente, dirían que o pertinente falar do entorno económico, da evolución dos prezos, da contorna internacional da economía galega, da situación da economía do Estado, do escenario macroeconómico e dos 438 millóns de euros que anuncian vai aumentar o límite de gasto de 2016 sobre o orzamento de 2015. 8.873 millóns de euros para 2016 frente a 8.435 de 2015. Pois, ao meu entender, están equivocados. As razóns, por fundadas que sexan, hai tempo que comprobamos que nesta Cámara non serven para nada porque afociñan sempre na rixidez sectaria do Partido Popular e agora de novo tamén cos seus namorados do PSOE. Ben pouco lles durou algúns o propósito de refundir atendendo os intereses da xente ao respecto ao pluralismo e a todas esas palabras que quedan tamén nas conferencias partidarias e nos platos de televisión. A manifestación cidadá do 25 de xullo demostrou que podemos camiñar xuntos para facer visible con forza a nación galega que ademais demostrou ter conciencia de sí e reclamar ser un suxeito político ao mesmo nivel que as outras nacións do Estado, España incluída. O dereito a decidir todo é a verdadeira democracia, é o que está en xogo. Dereitos individuais e dereitos colectivos como nación, a democracia real son o verdadeiramente importante. O teito de gasto e as políticas económicas da Xunta do Goberno de Madrid son a consecuencia da democracia secuestrada polos monopolios e o poder financeiro. Non é posible o rescate da democracia da xente tendo unha institución como este Parlamento secuestrado por un partido que trampeou as eleccións con financiamento ilegal e comprando vontades con fondos públicos. Así hoxe estamos a cumprir o trámite obrigado de que o Parlamento aprobe o límite de gasto, pero sequera deixan a posibilidade de emendar. Non ten sentido para min repetir que o límite ao déficit imposto a Galiza forma parte do proceso de recentralización no que leva empeñado toda a legislatura o señor Rajoy coa colaboración activa e entusiasta do señor Núñez Feijóo. Non ten sentido repetir que do teito de gasto que van a aprobar hoxe van a hacer uns orzamentos que vostedes saben e a cidadanía sabe van seguir producindo dor, sufrimento e pobreza. Non van servir para facer medrar a economía galega e só van servir aos especuladores financieros ou para alimentar as tramas de corrupción que rodean o PP de aquí e de Madrid. A cidadanía se non traga coa súa propaganda. Hai uns meses era unha percepción de moita xente, pero despois do batacazo que lle propinaron nas eleccións municipais, se hai un feito comprobado que a cidadanía non cree nas súas leiras e mentiras como as que acaba de contar hoxe o conselleiro. Porque o povo coñece a realidade, esa que se reflite no teito de gasto e na realidade da evolución da economía galega. A pequena mellora dos datos macroeconómicos basea na precariedade laboral, na baixada do precio do petróleo, na subida dos impostos indirectos, principalmente do IBE, na privatización dos servicios públicos e nos recortes da administración galega, mentres
anuncian unha baixada do IRPF cando debería de ser esta unha fórmula para ter fondos con un IRPF progresivo e xusto. Reitérase o erro de basear a creación da riqueza na construcción e no sector servicios, mentres que os nosos sectores estratégicos como a naval, agricultura, gandería, enerxías renovables, pesca, téxtil ou industria alimentar seguen a perder empregos e competitividade. Tamén coñece o povo que todo o discurso sobre o incremento das exportacións como resultado das negociacións do señor Feijó que publicita tras as súas múltiples viaxes por América Latina non son máis que propaganda institucional que busca votos aquí e alá. O incremento da demanda de España din que vai a incrementar as exportacións. É no único que estamos de acordo. Galiza exporta a España porque Galiza non é España. O propio documento recoñece que a obriga de estabilidade orzamentaria limita a posibilidade de crecemento da economía, mas chega a ser o primeiro, senón o único objetivo dos gobernos galego estatal. Así, partindo dunha taxa de desemprego do 20,1% 2015, o objetivo parece ser chegar ao 18,3% e 16,5% en 2016 e 2017, respectivamente baseándose semellante éxito na perda de poboación activa. Por iso, a súa tan publicitada recuperación non é tal para a maioría social, xa que esta baseanse nas imposicións da troika, acelerar a reducción do déficit e da débeda, avanzar nos repagos e privatizacións na sanidade, completar as privatizacións das caixas, condicionar os salarios á productividade en función do sector e da empresa, maior control sobre as axudas sociais, fomentar a migración. Non é posible falar de progreso, de futuro, de recuperación de poboación partindo destas premisas que van encamiñadas todas elas a incrementar a brecha social condenando a pobreza a maioría social. Por iso non é crible a súa propaganda, porque non se pode vender democracia cando gobernan dende Alemania e Madrid, porque non se pode venderse futuro cando este basease na migración, porque non pode venderse igualdade cando aumenta a brecha social e mantéñense as desigualdades de xénero, porque non pode venderse benestar social con salarios de miseria, xornadas extenuantes, contratacións temporais e máxima flexibilidade, cando non desemprego sen prestacións. Como poderon ni siquiera pensar que non ia pasar nada, que non ian ter consecuencia ningunha as súas políticas de espolio público en beneficio dos especuladores financieros e dos amigos do Partido Popular? Como poden seguir insistindo nos recortes e no amparo da corrupción despois de que asiente e esbatera nas pasadas eleccións municipais? Vostedes xa están políticamente mortos para unha cidadanía que xa non os cree. Están mortos e o réxime que representan esta podre que mantén secuestrada a democracia. Hai 37 anos, en 1978, Galiza, os seus intereses das galegas e galegos, quedaron fora do debate constitucional e pagámolo ben caro. Pero desta non vai ser así, porque as forzas políticas que apoyamos a onda cidadá que quere rescatar a democracia das mans dos usurpadores, seremos quen de unirnos nas defensas dos intereses do povo galego. Porque non hai propaganda que sexa capaz de facer esquecer os galegos e as galegas estes anos de privatizacións de servicios públicos, a reforma laboral de 2012, as políticas austericidas, o aumento da desigualdade social, a emigración da mocedade, o desemprego abrumador, a precariedade laboral, a pobreza, o intento de asesinato da nosa lingua. Nas vindeiras eleccións non parten en fronte a unha constelación de partidos disputando unha carreira para ver quen saca máis puntos para ser oposición. Van ter en fronte a cidadanía organizada para exercer os seus dereitos. Por iso, como fixeron as persoas convocantes da manifestación do Día da Patria deste ano, vou botar man de Curros Enríquez e rematar cuns versos do poema Pola Unión. Das nosas debilidades, o diaño non se ha de rir. Vámonos todos a unir, matando recores cegos, que na unión dos vos galegos está da patria por vir. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señora Martínez. Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra o señor.